Desde Montevideo, Uruguay, transmite CX12 Radio Oriental en los 770 kHz de amplitud modulada en Canal Libre Internacional. El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Bueno, ca voz en xebre do Manuel Mailán damos apertura ao noso espacio de sempre en Galicia neste domingo 17 de xullo 2022 que me acompaña Ana Lorenzo. Que tal, Ana? Moi Hola, bons días. Bueno, se quere comunicarse con Sempre en Galicia, recorde 092 001 232. Está con nós tamén Óscar, que quen pon esta canción. Chama Muñeira do Areal. Neste mes de Galicia, compre que recordemos que os galegos pertenecemos a un pobo con experiencia migratoria dende antes incluso de haber comenzado a facer memoria de nós mismos. Non hai ningún tempo na historia máis que non atopemos un galego emigrado, indo e volvendo a Galicia, sí, pero sempre sin pisar firme sobre a propia terra. Castelao, o noso guieiro, decía que somos un país que nunca estuvo acabado de todo. Como iba a ser con xóvenes que perante moito tempo tan só soportaban a vida á espera de poder emigrar? Sí, eso foi así por anos e anos. Aquelas xuventudes pensaban e creían que a vida estaba fora, lonxe, fora da súa esclavitude, porque a deles non era vida, senón sempre o cotidián, máis do mismo sempre. Hasta fai poucos anos fomos un pobo cuya condición fundamental era esperar o día en que podíamos subir a un barco que nos levara por un verdadeiro calvario. Pero así foi. Ademais, unha condición fundamental difícil de sobrelevar, porque a terra que deixas atrás, a nosa terra, doe e doe moito. A familia quedaba alá sentada. E por iso fomos capaces de reasentar en Galicia as rentas que se lograban no estranxeiro
para axudar a vida dos que quedaban ali. Desta maneira, unha boa parte da expansión urbanística, escolas, iglesias e ata cementerios de Galicia foi financiada con diñeiro ganado na migración. Tiñamos un significado diferente, eso sí. Aquí en América éramos os pobres emigrantes e alá os emigrantes ricos. Aquí éramos galegos e alá en Galicia éramos americanos. Tiñamos desdoblada a nosa personalidade. Deixamos de ser nós. Éramos tan sollo unha témpera, ese dibuixo ao vento desa patria que se chama Galicia. Sin embargo, na propia España, perante varias décadas, a partidas presupuestaria que representaba as remesas dos emigrantes era máis importante do monto xeral, só detrás dos ingresos fiscales e do que portaban os turistas cando empezaron a chegar en masa alá polos anos 60. Por moito que falen os políticos, España debe moito máis do que agradece ao mundo da emigración. Por iso, neste mes de Galicia, e dende a chamada Galicia exterior, queremos pedirlle a todos os galegos da terra que cando se crucen polas rúas, polos camiños da nosa terra, con un emigrante americano, dos moitos que hoxe lamentablemente van para Galicia, pensen que tamén eles queren ser útiles aos seus povos, aos seus países, como fixeron os nosos co noso. Porque non se trata de facer caridade, senón de facer xustiza. Recordémolo hoxe, irmáns, neste mes de Galicia, que ano tras ano tanto sufríamos cando se achegaba este día de Santiago. Escribíache unha carta e dentro unha cinta verde. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, color da sireixa. Coloradiña da cara, delgadiña da cintura, mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, vente pitamene, vente pitamene, vente pitamene. Se queres que vaya a vía do tren. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento, que os señoritos da vila cos ollos te están comendo. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, color da sireixa.
Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores, que lles quero tanto, tanto. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, vente ti tamén, vente ti tamén, vente ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, corre da sirexa, casome contigo, se tu non me deixa, se tu non me deixa, se tu non me deixa, María bonita, corre da sirexa. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuídame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, ¿qué les parece si facemos un viaxe imaginario hasta Suiza? Digo isto porque ali, en Suiza, tamén hai moitos galegos, por suposto, pero hoxe temos un especial. Chámase José Ramón Recarei Gómez, Moncho, é de Castriz, e, bueno, está vivindo actualmente en Suiza. Con ele estamos a falar por medio do teléfono. Moi bons días, Moncho. Sí, escoitasme, Moncho? Sí, escoitame, sí. Hola, escoitasme? Ahora sí. Sí, escoito, sí. Bueno, estamos falando coa cidade de Biel, en Suiza. Acabas de chegar de Galicia, non, Moncho? Moi bons días desde Montevideo, home. Bons días de novo, outra vez, sí. Cheguei no día de onte, pola noite, porque veño sempre en coche, cando levo varias semanas para lá. E como fun gravar este último disco, alá, a terra, pois, fun en coche, outra vez. Hai moitos galegos en Biel, Moncho? Bueno, eu penso que non há como fai anos, pero sí, bastantes, porque incluso chegan xente nova e bueno, incorporamos aquí a emigración. Tes 3 discos publicados, non? Dedicacheste á música, cando nos teus anos novos dedicacheste á música, agora estás en Biel, aí en Suiza, e tes 3 discos publicados, non? Sí, con este último, pois, son 3 discos. Empecé a gravar a raíz de que apareceu un cancro no pulmón, e, bueno, pois, díxeme, pois, sempre pensas
en cousas que non son boas, non? E díxeme, pois bueno, pois vamos empezar a gravar para que quede algo feito, non? Por aí, pois... Pero bueno, de momento desde eso estou... Foches cantante dos... Mírome ano a ano e bueno, de momento iso vai ben. Foches cantante dos satélites tamén, non? Dese famosa orquesta galega. Mira, nunca cheguei a estar na orquestra esa, porque foi unha anécdota, porque comecei en Semeros, pero normalmente era para empezar cos satélites, pero polo tema económico, eu era un neno prácticamente, e bueno, xa sabes como é, pois... Bueno, vamos a ver si ponemos mellor que estamos moi mal de oído. Ramón, temos non te escoitamos moi ben. Quizás sexa un problema de antena do lugar en que te atopas. Sí. Non sei se podes moverte un pouquiño. Pois voume acercar máis a señal do wifi logo, pero normalmente tendrías que escoitarse ben. Agora sí. Se escoita? Agora sí. Agora un pouco mellor, sí, Moncho. Sí. Agora un pouquiño mellor escoitamos. Vale, pues... Moncho, levoute a Suíza unha enfermedade, non? Bueno, unha enfermidade non, porque a enfermidade collina eu, porque vamos a ver, eu xa contei historia en radio e tal, e bueno, eu aparte de cantar tiña unha empresa de construcción, e claro, pois empezaron a aparecer impagos, e dixen, bueno, pois temos aquí en España, pois sí. Non podo salir deste trance, non? E bueno, pois vin para aquí e bueno, estou contento de estar aquí e poder salir dese trance, non? Moncho, a que te dedicas en Suíza? Vamos a ver, eu son albañil, aquí fago como o que se pode chamar un jefe de equipo. E, bueno, porque o francés fixo na escola lá, e, bueno, hasta escribo, e todo ben, e o alemán tamén me defendo bastante ben. Eres de familia de emigrantes ou foches ti o primeiro en emigrar da familia? No, somos 8 irmáns, e eu penso que solo 2 que non emigraron, os outros emigramos todos. Uns máis, outros menos. Donde naceches, Moncho? Pois eu nacín en Boaña, parroquia de Castriz e Terra dos Allas. Bueno, pois desexamos o mellor para ti, Moncho, porque realmente mereces estar... É para o disco que ven de gravar, porque ti ves de gravar agora o terceiro disco, non si? É así, non? Claro que sí. Veño de facelo o terceiro disco, e como sempre o fago alá en Coruña, en Bogan Studios, un gran profesional, un gran amigo. Bueno, pois xa pensando no vindeiro xa, non? Porque isto pausa sí, pero non se pode parar. E vas facer algunha presentación dese disco por Galicia ou ali en Suíza? Aquí en Galicia, a raíz do coronavirus, está todo moi parado, entendes? Sí. E, bueno, estiven fai pouco en Radio Sallas, e despois, claro que sí, porque teño moita xente, incluso me chama porque non vou facer algunha actuación alá, no inverno ou no brao, pero, bueno, estou meditando eso, non? Porque se vou de vacacións non vou traballar, e se vou traballar, pois non estou de vacacións. Claro. É un pouco algo complicado, non? Sí. Pois aquí tamén, por mor do coronavirus, moitas actividades non se poderon facer. Así que, bueno, pero no tocante a túa música imos pasar agora, logo da entrevista, un tema teu que sei que che gusta moito, que ten que ver cos teus pais.
Por que lle adicaches este libro, este disco a teu pai, esta canción? Bueno, máis ben a meus pais, non? Porque estaba en si facerlle un a cada un, pero dixeneu, pois, mira, mellor facer un para os dous, e así, pois, que dende alá, pois, seguro que me escoitarán, non? Claro. Porque, que dicen, eles xa fai moitos anos, nunha idade complicada, pero, bueno, como digo eu, outros nunca chegaron a conocer aos pais. Eu sí. Pero, bueno, tiña 23 anos cando quedei sin pai, 27, 28 cando quedei sin nai, non? Son idades moi complicadas. Sí, así é. Bueno, Moncho, agradecemosche moito que estuveras con nós este contacto entre Suíza e Montevideo. Bueno, que te recuperes pronto e que, bueno, que esperamos que os discos sigan aumentando, porque é unha forma tamén sana de levar a vida, verdad? Coa música. Nós temos aquí un tema que vamos ofrecer agora aos nosos ouvintes, un tema teu dedicado a teus pais. Moitísimas gracias, Moncho, por este contacto con Montevideo, Pois nada, encantado de falar con vosco e ata a próxima, Gracias por atenderme así amablemente. Bueno, pues vamos a escoitar entonces un tema de Moncho. Si yo pudiera volver a ser niño para estar entre su brazo. Cuando
pudiera cambiarle los años, si yo pudiera volver a ser niño, para estar entre su brazo. Si yo pudiera parar ese tiempo, si yo pudiera cambiarle los años, si yo pudiera volver a ser niño, para estar entre su brazo. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, a veces hai que ter un pouco de paciencia aquí sempre en Galicia con algún entrevistado. Outros dá gusto tamén, pero bueno. Había un problema co audio, sí, claro, non sí, sei se era un problema de antena ou que, pero non... Bueno, pero non vamos ter problemas coas novas que nos chegan desde Galicia. Vamos a empezar por esta, Ana. Rehabilitan a Casa de Valle Inclán en Vilanova de Arosa, non? Sí, o Consello da Xunta autorizou a asinatura dun acordo para iniciar as obras de rehabilitación da Casa Museo de Valle Inclán. En total, investiránse nestes traballos máis de 500.000 euros de fondos europeos. As obras previstas inclúen reparacións no interior e tamén no exterior, embelecemento paisaxístico, eliminación de humidades, iluminación LED, un sistema de climatización e a dotación de contidos multimedia para divulgación turística, poñendo en valor, ademais, a atención ao peregrino, xa que será o Centro de Interpretación da Ruta Xacobea do Mar de Arousa e Río Ulla. O xuez impide aos Franco retirar 100 de bens do Pazo de Meirás. Os herdeiros de Franco non poden retirar os bens do Pazo de Meirás que reclamaban. O pasado mes de xuño, na Coruña, o titular do xulgado de primeira instancia número 1 da cidade ven a denegar a pretensión da familia do ditador, aínda que si lles permite retirar unhas alfombras situadas nos corredores do edificio, declarada patrimonio público pasado ano. O magistrado conclúe que deben ser considerados bens inmobles inseparables os abordados neste proceso, que non inclúen, por exemplo, propiedades de Pardo Bazán. E agora unha noticia que conocemos todos, unha vez máis. Risco extremo de incendio nas 4 provincias galegas. Gran parte das provincias de Lugo e Ourense, así como o sur de Pontevedra e zonas de interior da Coruña, atópanse en risco de incendio extremo. Así figura no índice de risco diario de incendio forestal que elabora a Consellería de Medio Rural. Téñense en conta diversos factores para elaborar este índice. Diversos factores que influen no comportamento do lume, tales como condicións da seca, humidade, vento e temperatura. Outras zonas, como a da costa da Coruña, o norte de Pontevedra e a Mariña, lucense están en risco moderado de lumes forestais. Galicia atravesa os efectos dunha onda de calor que obrigou a decretar a alerta vermella en Ourense nos últimos días. Bueno, reclaman que os petroglifos galegos integren a lista do patrimonio da UNESCO. No transcurso da presentación dunha exposición itinerante do Museo Arqueolóxico Nacional,
O director do Museo de Pontevedra, Xosé Manuel Rei, reclamou a inclusión dos petroglifos galegos máis salientables na lista do Patrimonio Mundial de UNESCO. Entende que a ausencia desta mostra de arte prehistórico na lista é incomprensible, á vez que lamentou que está infrarrepresentada con respecto a outro tipo de bens, xa que apenas chega ao 4% do patrimonio cultural recoñecido, aínda sendo o máis numeroso en tempo de creación. Bueno, campana de pau por debaixo da ponte. Direicho unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Direicho unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Adeus miña laranxiña, como te pos amarela, como te pos amarela. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. Agora tamén por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril. Por debaixo da ponte as pernas che vi. Miña naiciña, como miña nai ninguna. Miña naiciña, como miña nai ninguna. Que me quentou a cariña, coa caloriña da súa, coa caloriña da súa. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. A cara tamén por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril. Por debaixo da ponte as pernas che vi. Direicho un limón a rolos, na tua porta parou. Direicho un limón a rolos, na tua porta parou. Se o limón quedou prendado, que fará que no tirou? Que fará que no tirou? Ai la lelo, ai la lalo. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan. Vamos agora, amigos, cas colaboracións que nos chegan, neste caso de Xosé María Monterroso de Besa, que sempre está atento ao que facer de sempre en Galicia. Mándanos o seguinte comunicado. Sí, mandounos algo que parece un conto, pero bueno, é parte dunha historia de vida dun actor que todos coñecemos, moi famoso, coñecémolo como un actor estadounidense, pero cuxa orixe é galega. Chamábase Ramón Estévez. Como Ramón Estévez non o coñecemos. Claro. Ramón Estévez estaba nos Estados Unidos e non conseguía traballo ali como actor por mor do seu nome latino. Cando chamaba por teléfono para un posto, cando lle preguntaban o nome, perdían o interese nel. E decidiu cambiar o nome polo de Martin Sheen. Ese sí que todos coñecemos.
E triunfou, como ben sabemos, pero agora, xa con moitos anos, está arrepentido daquel cambio e síntese orgulloso do seu fillo, Emilio Estévez, que mantivo o seu verdadeiro apelido. Que tamén é actor, non? Tamén é actor, Emilio Estévez, pero mantivo o apelido. Activista, Martin Sheen, entre outras cousas, polos dereitos dos inmigrantes. Reivindica hoxe a súa orixe galega. Seu pai emigrara desde a Pontevedra natal a Cuba en 1916 e máis tarde a Estados Unidos, onde naceu Ramón Estévez, o sétimo de 10 irmáns. A súa infancia non foi doada tras a morte da súa nai, cando tiña 11 anos de idade. Cando decidiu ser actor, o seu pai tentou quitarlle a idea da cabeza, pero el estaba decidido e seguiu adiante. Logo, seu pai apoiouno. No ano 2000, Martin Sheen, xunto ao seu fillo Emilio e un neto, percorreu o Camiño de Santiago. En 2010, coa experiencia emocional dese percorrido, pai e fillo, é dicir, Martin Sheen e Emilio Estévez, fixeron a película El Camino, un filme do que se sinte orgulloso porque inspirou a moita xente a facer a peregrinaxe. Ata o día de hoxe, Martin Sheen vai con regularidade á terra galega e visita a casa que seu pai comezara a levantar na terra nai cando pudo voltar por primeira vez 50 anos despois de que partira cara á emigración. Que cousa curiosa, no? Parece ficción, verdad? Sí, pero así é. Seu Seu pai comezou a construir esa casa en Galicia cando, mira, 50 anos demorou en volver o pai de Martin Sheen. Comezou, pero morreu, entón unha irmá de Martin Sheen foi a que rematou a casa. Agora vai habitualmente a Galicia e moita xente atópano por ali cando vai. Bueno, vamos a... Que facemos agora? Vamos a mandar este comunicado da Federación de Institucións Galegas no Uruguai que preside a nosa querida amiga Charito Gil. Van a ter lugar un xantar de Irmandade o domingo 24 no centro Pontevedrés e ali vanlle facer entrega do Premio Castelao, moi merecido, por certo, ao noso querido amigo Manolo Losa, o escritor Manolo Losa, que ben o merece, porque acaba, entre outras cousas, acaba de entregar, de facer entrega á Escola de Galicia de moitos libros dos 100 anos do Centro Morgadanes. Felicidades, Manolo, para ti e para a familia, porque cando se entrega un premio destes por parte da colectividade, recae, sobre todo, en todos os que forman parte desa familia. Pero tamén, Ana, quero dicirche que ás 11 de mañán, o 24, vai haber unha ofrenda a Rosalía na Plaza Galicia, Na Plaza Galicia van a estar ali a banda de gaitas de parada da Armada Nacional. Que máis temos que dicir? Temos que comentar o que son as novas do patronato con moita actividade para este mes de Galicia. Xa tivemos actividade no Cemiterio Central o primeiro domingo, tivemos o pasado venres a presentación do espectáculo Eu Rosalía, un biográfico do noso grupo de teatro sobre a escritora Rosalía de Castro. Quero dicir que estivo, pero precioso. A representación de Rosalía que fixo a nosa compañeira Francis foi fermosísima, moi ben feita. Sí, realmente asombrosa. E a declamación dos poemas de Rosalía por parte de Maribel Calderón tamén, en conxunto foi un espectáculo moi bonito, así o dixeron tamén todos que tiveron a posibilidade de estar no patronato o pasado venres. Valió a pena, realmente precioso. Con estas cousas anima, verdad, o patronato a seguir facendo cousas porque... Que realmente custa moito traballo facer todas estas cousas. Claro. Moito, non só, digo, especialmente as persoas que ten que presentalo, verdad? Pero moita outra xente tamén que está ao redor para que estas cousas saian adiante. Así que agradecemos tamén a colaboración do público que acompañou. Claro, felicitar a quen presentaron este espectáculo que vale a pena salientalo porque precioso saiu. Bueno, conteme máis. Bueno, agora seguimos no mes de Galicia coas próximas actividades. Temos o día 25 de xullo, luns 25, non mañán, senón o luns da semana que ven.
25 de xullo, ás 7 horas, Día Nacional de Galicia, ímolo celebrar con dúas actividades. Por un lado, estará o doutor Carlos Zubillaga Barrera cunha charla sobre os emigrantes galegos en Uruguai. Tamén inauguraremos unha mostra bibliográfica do que é toda a produción sobre temas galegos do doutor Zubillaga Barrera. Bueno, animo a todos a que se acerquen aí ao patronato luns de mañán en 8 días ás 7 da tarde con esas dúas actividades e con este home realmente excepcional que é Carlitos Zubillaga, un profesional tremendo, un home que quere moito a Galicia e que escribiu centos e centos de artículos e docenas de libros sobre a emigración e sobre a nosa terra. Entonces, Ana, que además é moi interesante escoitalo. Moi interesante non só por todo o que sabe, senón tamén ameno na forma de presentar os temas, na forma de maneira que vai sales dali aprendendo algo. Sí, pero además dá gusto escoitalo. Así que, bueno, invitamos a todos entón o luns 25 ás 7 da tarde no patronato. Bueno, como estamos en Galicia, no mes de Galicia, en festas en todo Galicia, vamos coitar unha foliada. Veña, Cantadeira do Berbés. Chaman de pepiño, que bonito nome tengo, paxariño. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. Non seas tan presumida, si queres casar Rosiña. Non seas tan presumida, non te deixes engañar, miña nena, si queres ser pretendida. Non te deixes engañar, miña nena, si queres ser pretendida. Aquel paxariño era bonitiño, viña da ribeira, da beira do Miño, e como lle chaman de pepiño, que bonito nome tengo, paxariño. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. Paxariños que alegres cantades polas follas dos loureiros e subides polos amieiros a buscar a raíña do sol. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega.
tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Amigos, o corruncho de hoxe tamén non lo fai chegar o querido amigo Monterroso de Besa. Por que? Porque a pasada semana, día luns, 4 de xullo, faleceu o cantante lírico, docente e compositor Antón de Santiago, quen, como reseña a Voz de Galicia, contribuiu a chegar ao público a música clásica. Coñecida a súa desaparición física, oíronse infindade de condoencias dende os máis diversos ámbitos. A Orquesta Sinfónica de Galicia publicou nas súas redes sociais que, coa morte de Antón de Santiago, apágase unha gran voz e perden un gran profesor, pero, sobre todo, perde unha gran persoa e un gran amigo. Tamén a agrupación de comparsas coruñesas fixo conocer o seu sentir e transmitiron a súa tristeza ante a irreparable perda deste defensor do carnaval coruñés, continuador dos apropósitos coruñeses herdados do seu avó, engadindo que nese intre o carnaval está de loito. Desde a terra, o noso colaborador, como lles decía, José María Monterroso, non podía estar alleo á perda do músico coruñés e achegounos o artigo que imos ler a continuación e que escribiu na súa memoria. Coa partida de Antón de Santiago ocorre unha nova perda para a cultura galega e para a xeografía coruñesa. Home multifacético, era Galiza o común denominador da súa actividade toda. Medio século de dedicación á nosa música, varias décadas impartindo o seu saber musical, anos e anos escribindo a propósitos carnavaleiros e representándoos, tempo longo participando na actividade teatral amadora, os últimos tempos publicando biografías e novelas e até algún poemario de original enfoque, e toda esa vida fiel ao amor pola nosa cidade e, obviamente, polo seu noso país. Non vos é este o lugar para desentrañar os contidos da súa creación pedagóxico-literaria. Voz e canto, Ofelia Nieto, Custodio ou Afedo Carboeiro, Polafíos, cantigas líricas galegas ou a propósito coruñés, a Coruña na música do Rexurdimento. Nin o sitio para enumerarmos a súa actividade profesional, compositor, docente no Conservatorio da Coruña, crítico musical nas radios galegas e de La Voz de Galicia, Alegro de Domingo. Autor e director de até 24 apropósitos, digno sucesor do seu avó Nito. Pola nosa banda, goréntanos lembralo como o maior divulgador da canción lírica galega, acompañado ao piano nas décadas dos 70 e 80 polo inesquecível Ramiro Cartelle, os primeiros recitais da man da Asociación Cultural O Facho, coa que tamén colaboraría na década dos 90, participando e ou dirixindo o grupo de teatro en Ribadavia en 1973 con As laranxas máis laranxas de todas as laranxas de Carlos Casares, por todo o país en 1977 Paco Pixiñas, dirixindo o elenco en Xan Barallocas, súa versión súa de Forzano, e Angélica nas portas do ceu de Blanco Amor. Aqueles recitais de líder celebrados no país, na península e en Europa, que lles supuxeron algún que outro galardón, serían antecedente de importantes rexistros. 1985, 1992, CD No vi cun cantar, 1994, 1998, 2000, todo iso a conformar unha sólida traxectoria
da que tivemos o privilexio de sermos admiradoras testemunhas. Non o temos máis entre nós, mais sempre ficarán a súa voz, os seus escritos e a lembranza da súa bonomía. Saúde, maestro. Moitas gracias, Xosé María, por este estupendo artículo dedicado a Antón de Santiago. Comentar que Antón de Santiago ten dito, por exemplo, cuando la música te atrapa, ya nada puedes hacer. Moi ben, Sexa que... Pois é así. Bueno, Carmiña Lorenzo tan atenta sempre na nosa audición. A ver, que nos dice? Non. Recórdanos, non? O que queríamos recordar antes de irnos é dentro das actividades do mes de xullo, por suposto o día 25 que é a vindeira actividade, pero recordade tamén a misa en galego que o patronato ven facendo dende hai moitísimos anos, e que este ano será o día 31, sempre na catedral, non? Na catedral. Sempre o patronato fai a misa o domingo seguinte ao 25, de maneira que este ano cae o día 31, domingo 31 ás 12:15 da mañán, a misa en galego na catedral. Bueno, foi todo por hoxe, amigos, que sean moi felices. Volvemos a vernos en este mes de Galicia en todos os actos do Patronato da Cultura Galega e nos actos tamén da Federación de Institucións Galegas. Hasta o domingo que ven, que sexan moi felices. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.